Arrancamos la rueda de prensa de Freddy Álvarez, entrenador del Celta Fortuna, en esta previa a la vuelta de la final del playoff en Abanca Balaídos. Adelante, solicitar micro. Hola, boas tardes, Freddy. Boas tardes. Como chega a xente, levas a todos tamén para sí, este partido? Sí, estamos todos convocados. Supón a convocatoria tamén todos, non? Sí, efectivamente. Bueno, como afrontades? Hai nervios para empezar? Bueno, seguramente para todos nós e para os xogadores é unha semana diferente, pero penso que unha vez que o balón empeza a rodar, eses nervios van a desaparecer e temos que entender de que a veces estar nervioso é bo. Ao final é porque che importa o partido, é porque lle das importancia e ao final é un hábito, ¿no? que temos cando temos que xogar este tipo de partidos, pero bueno, ao final unha vez que o balón empeza a rodar no céspede, penso que se van a olvidar todos deses nervios. Tedes? Digo, porque vai haber moita xente, despertar unha enorme expectación, cama nunca, non? Aquí en Vigo, un equipo filial. Non sei se iso, bueno, en principio é bo ter o empurro que os empurre xente, pero non sei se pode generar tamén ou xerar unha responsabilidade. No, creo que no. Ao final, bueno, estes xogadores, este equipo este ano se gañou, non? Poder disputar este partido, se gañou que xerou moita ilusión na xente e ao final, pues bueno, son o tipo de partidos que queremos que os nosos rapaces teñan para acercalos ao final ao fútbol profesional. Son escenarios ideais para que estes xogadores, pues bueno, xoguen nun escenario de 15-20 mil personas, nun partido importante. Ao final, pues bueno, isto é crecemento para os nosos xogadores. Sabemos que vai ser un partido diferente, todos o sabemos, pero bueno, os xogadores saben que teñen que afrontar o partido coa mesma idea que afrontamos os 41 partidos anteriores, é dicir, coa mesma idea, non facer nada extraordinario, manter as mesmas rutinas. Ao final é un partido máis que ten unha trascendencia importante a nivel social, a nivel mediática, pero bueno, teñen que darlle normalidade á situación. Con respecto do Toralín, ben é verdade que o empate podería valer, imagino que de partida non, pero podería valer ao final do encontro, pero non sei se pensas que hai que cambiar algo, porque o equipo defensivamente estuvo moi ben, pero faltoulle acaso xerar un pouquiño máis de perigo, non? Bueno, estou de acordo, ao final un escenario nun partido fora da casa ante un rival que nos apretou moitísimo, un rival que físicamente é un equipo moi forte, un equipo, bueno, que nos duelos, como nos levaron durante o partido a duelos, pois é un equipo moi poderoso e lóxicamente nos sacaron moito tempo. O poseedor de balón, pois ao final tiñas moi pouco tempo e non fomos capaces de seleccionar ben os ataques. Entonces é certo de que vamos a ter que ser conscientes de que temos que mellorar na fase ofensiva, sin lugar a dúbidas, lóxicamente sen olvidarnos de que hai unha fase defensiva, que penso que aí estivemos bastante ben. Tiveron 2-3 accións, 2 foron a balón parado, nun saque de banda, outro nunha falta, e sí que unha primeira ocasión, unha transición de Borja Valle, pero a partir de aí penso que os contivemos ben. Pero é certo que a nivel ofensivo temos que facer máis cousas se queremos gañar o partido. Entonces, bueno, somos conscientes deso. Traballamos durante a semana para intentar, pues bueno, encontrar posibilidades dentro do que nos pode propoñer a Ponferradina, e a partir de aí estar moi acertados, porque é un equipo o que se lle xenera moi pouquiño, e as 2, 3, 4 accións que podamos ter, intentar tomar boas decisións e estar acertados. Que tal, Freddy? Dicías que un partido que vai ser diferente, que é un equipo que se lle xera pouco, pero eles teñen que arriscar. Esperas que teñen que arriscar porque teñen que gañar. Esperas que arrisquen algo máis do que fixeron na ida? Non sei o que van a plantexar, entendo de que eles lógicamente saben que teñen que ganar o partido, pero non o teñen por que ganar no minuto 5, ni 10, ni 15. Eles poden chegar ao 90 con 0-0, que lles vale, e logo, pois, o mellor os 30 minutos de prórroga, pois poder arriscar un poquinho máis. Ao final, pois bueno, hai que xogar moito coa cabeza dos xogadores, dos dous equipos, ser capaces de ser moi fortes a nivel mental, porque chegará un momento que o resultado a un equipo lle sirva, a outro non, e aí, pois, bueno, empeza a xogar un pouco a frustración dun equipo e outro equipo pois ten que intentar adaptarse. Entonces, bueno, vai haber que adaptarse a moitísimas fases do partido e os dous equipos vamos a querer gañar. Nós non podemos esperar
a que o empate nos poida servir, porque estou seguro de que se iso sucede o normal é que perdamos o partido. Entonces nós temos que ir a gañar o partido, logo desenrolo do mesmo igual tenche que levar a que teñas que loitar polo empate, pero de inicio nós temos que ir a gañar o partido. Somos conscientes de que eles van a salir fortes, sobre todo ao inicio, para intentar facer un gol e logo pues, bueno, intentar conter, pero a partir de aí, pois, bueno, intentar conter todo o potencial ofensivo que teñen, que é moito, e facer un partido serio e disciplinado. Antes do partido de ida falabas do traballo psicolóxico que había que facer. Esta semana hubo especial atención a ese traballo psicolóxico polo todo o que ademais rodea o encontro. Sí, manter. En canto a xogo, sabíamos o que nos íbamos a topar, e vimos que así foi, porque sacamos de centro e no segundo 2 a Óscar Salles ao agreden. En 2 segundos Óscar xa tiña unha agresión ao inicio de partido. Os nosos dianteiros estiveron todo o rato agarrados polos seus centrais. É dicir, foron partidos super difíciles porque sabíamos que tipo de escenario nos íbamos a topar, e eso temos que seguir mantendo. E máis, creo que se vai a multiplicar todo eso, vale? Por qué? Porque no partido de ida había un partido de volta e había momentos que hai que conterse. No partido de volta xa non hai un siguiente partido. Entonces creo que todo esto se pode multiplicar e temos que estar especialmente concentrados en eso e non equivocarnos. E logo o fútbol que nos leve a conseguir unha cousa ou outra. Están agora mesmo, que penso que quedan 1000 e pico entradas por xestionar por parte do club, moi pouquiñas, prácticamente ímos ver un Balaídos cheo, que era o que pedía a presidenta. Para ti que supón isto? Non sei se dicías outro día que o equipo xa gañou, se isto xa é outra victoria máis, non? Sin dúbida, vamos a ver, que o Celta Fortuna provoque que o club teña que abrir todo o estadio para xogar un partido de playoff. Penso que 4 ou 5 anos atrás era impensable. Penso que todo isto ben provocado polo bo facer do novo Consello de Administración, encabezado por Marián. Penso que esta familia que se formou entre o celtismo, o clube, pois nos está axudando moitísimo. O celtismo está super arraigado a todo o que se está facendo, a todo este novo proxecto. O proxecto de canteiráns, pois bueno, tamén fai que todo sume, e ao final, pois bueno, que as trayectorias tanto de primeiro equipo como a nós, como a canteira, que en canto a resultados está sendo de momento excelente, pois bueno, que todo sume. Entonces, creo que nos gañamos ter este partido. E ao final, pois bueno, ter esa afluencia de xente para nós é moi importante, para o clube é moi importante, para os xogadores extremadamente importante, porque os vamos a necesitar, e logo, pois bueno, agradecer ese apoio, e que mañán, pois bueno, teñen que ser un apoio importante para nós, porque vai haber momentos de resistir, vai haber momentos de sufrir, e estou seguro de que aí van a estar, non, para axudarnos, e bueno, que nos boten unha man neste partido. Falábase de que se podía bater o récord de 13.500 afeccionados para ver o partido do Fortuna, agora xa se fala preto de 20.000, é unha barbaridade. Non sei se imaginabades un apoio grande, sí, pero tanto. Nunca, vamos a ver, en Barreiro, en Balaídos xogábamos con 1.500, 2.000 o sumo, e de repente pues nos vamos a topar nun escenario, vamos a ver, isto é historia para o club na súa vida, pero eso por entrar no fútbol profesional en segunda división. Entonces, bueno, creo que o chamamento que fixo o club tamén foi importante, e logo a xente, pois, bueno, quere disfrutar co equipo, quere disfrutar co que está facendo o clube, e bueno, a ver se somos capaces de, entre todos, de facer un bo partido, entre todos, pois, bueno, dar un pasiño e bueno, e entrar na historia do clube. Nese traballo mental, aparte de ter que, bueno, centrarse obviamente primeiro no deportivo, non sei se esa atmósfera, si igual que o primeiro equipo lle puido pasar, moitos debutaban en Europa League, que os xogadores de Fortuna ante un escenario, pois así poidan, non sei, se acusar por momentos a responsabilidade, esa presión de inicial de unha situación tal. Bueno, pode pasar en dos escenarios que pode pasar, pero como a todos nós, nos nosos traballos todos tivemos unha primeira vez, e o mellor para estes xogadores é unha primeira vez de xogar unha final de playoff, para eles é unha primeira vez xogar con Balaídos cheo, sí, pero bueno, estou seguro de que están preparados para facelo, estou preparados para que van a aguantar toda esa presión. Ao contrario, temos que facer que esa presión pois se convirta en nunha oportunidade de apoio, unha oportunidade para afrontar nas mellores condicións o partido, e ao final, pois bueno, veremos se realmente estamos preparados para este tipo de escenarios. No que falabas antes de que a Ponferradina pode sair un pouco
en tromba, por decirlo así, buscando ese primeiro gol que lles permita manter máis o xogo do seu lado. Non sei vos como preparades frear ese ímpetu inicial, se cadra do rival, sabendo que vos vale pois, un partido con máis calma. Bueno, eu vou a trasladar que o que teña que ser o contrario, que eles teñan que parar o noso inicio. Non podemos pensar en que nós temos que defender as embestidas iniciais da Ponferradina. Ten que ser o contrario, temos que tratar de que a Ponferradina teña que defender as nosas embestidas iniciais. Ese ten que ser o noso objetivo. O noso objetivo ten que ser sair a polo partido, sair a polo rival, e logo veremos a ver quen nese inicio é capaz de decantar a balanza, non? Pero nós non podemos pensar en defender eses primeiros minutos. Temos que pensar en buscar a portería rival neses primeiros minutos, poñernos por diante si podemos, porque creo que poñerse por diante neste partido vai ter moita importancia para un equipo ou para outro, porque logo xa empezas a xogar coa mentalidade, e xogar coa mentalidade en contra non é doado, nin para eles nin para nós. Entonces, bueno, temos que intentar eso, salir fortes, intentar poñernos por diante, e se non pode ser, pois seguir traballando o partido, madurando, que ao final vai a presentarse un partido longo seguro. Boas, mister, que a Ponferradina xogara o ano pasado este mismo partido, esta final polo ascenso, dalles algunha vantaxe en termos de experiencia ou como ves? Sí, xa o dixen a semana pasada, vamos a ver, en canto a historia de club da Ponferradina, en canto o que leva facendo os últimos anos, xa o dixen a semana pasada, non temos que escapar desa realidade, é un dato obxectivo, un equipo que nas últimas 3 temporadas xogou playoff de ascenso, a semana pasada xogou outra final, xogadores lógicamente moitísimo máis afeitos a este tipo de partidos, pero non nos dá medo ningún. Unido a isto, o equipo demostrou madurez para os novos que son toda a tempada, remontando partidos en momentos complicados, esta última proba desa madurez, non? Sí, sí, bueno, proba de madurez, pero aparte de ser maduros temos que xogar fútbol. Ao final, madurez forma parte do partido, pero logo, bueno, solo con madurez non nos vai a dar para gañar. Aparte da madurez que temos que demostrar, temos que tamén ter argumentos para danear a ese rival e para facerlle dano, que sabemos todos que non é nada senchelo. Falabas do enamorado que estabas do teu equipo, paso que pase... É da miña muller tamén, é da miña filla, que se me queixou outro día. Paso que pase mañá, non vai cambiar, supoño, a tua valoración da gran tempada dos chavales, aínda que non se consigan. Mira, hoxe pois tivemos unha charliña final, sempre facemos un corrillo final do último entrenamento e lles dicen que bueno, que eu hai 829 días collín este equipo cunha presión moi grande, porque o equipo con Claudio xogaba moi ben, o equipo con Claudio estaba quinto, tiña moito que perder, pouco que gañar seguramente, porque decían que o equipo xogaba só, e sin embargo xogamos playoff ese ano e 829 días despois vamos a xogar unha final para subir a segunda división. Entonces, que queres que che conte? A partir de aí todo yo debo a estes xogadores, realmente estou enamorado deles, e yo dixen, ao final, pues bueno, sabemos que durante un ano pasan moitas cousas, a veces hai diferencias, preferencias, pero este é o fútbol, así de sinxelo. Entonces, bueno, intentaremos que este enamoramento acabe en matrimonio. Freddy, falabas a semana pasada antes do partido de Ponferrada que tivedes unha semana un pouco complicada porque viña desde unha prórroga porque non houbera moito tempo para traballar. Esta semana foi moito máis tranquila nese senso? Sí, pero moi longa. Demasiado. Demasiado longa. Os xogadores falábamos esta semana e todos decían o mesmo. Que larga se me está facendo, porque lógicamente nas súas cabezas non teñen outra cousa que o partido. Ao final queres que chegue canto antes, lles trasladei, pues bueno, que cando focalicen atención no partido, que pensen en situacións de partido para intentar visualizar cousas e que se estrean, que fagan cosas diferentes e tal, pero bueno, ao final a nivel físico chegamos ben, agora non temos moito que traballar e o partido, pois bueno, canto antes chegue mellor, porque todos temos ganas de que chegue o momento e bueno, a ver se somos capaces de dar o nivel. Na sala de prensa de Ponferrada quentouse bastante o partido, tanto a ida como a volta, digo, as declaracións de Nafti, un pouco vos abstraedervos a todo iso ou... Eu non as vin. Temos un grupo de WhatsApp. Digo, por exemplo, dixeron o que dixo. O Atlético B celebrou e sí, saliu escaldado, por exemplo. Pero a min enseñaronme na vida que unha das cousas máis importantes que hai é ser feliz. A veces a felicidade non se valora e a veces disfrutar coa túa afección é ser feliz. Nós non celebramos nada, nós disfrutamos coa nosa xente. Foi o único que fixemos, disfrutar. Non é o mismo disfrutar que celebrar. Si o contexto é celebramos,
ten un significado, se o contexto é disfrutamos, coa nosa afección ten outro significado. Nos disfrutamos. Nos, se mañan perdemos e outro día non disfrutamos con a nosa afección, ali non disfrutamos, vámonos con cara de tontos, e aquí, se perdemos, nos quedamos con cara de tontos. Polo menos, nun dos dous partidos disfrutamos. Agora que mañan perdemos, pois perdemos, felicitaremos ao noso adversario porque foi mellor, pero non temos por que non disfrutar con esa xente, coa xente que nos vai apoiar a Ponferrada, a xente demandou certos cánticos e nos, pois con eles, porque lles debemos todo e sabemos que mañán van a estar aí para axudarnos. Pero unha cousa é celebrar e outra cousa é disfrutar. Ou visita da presidenta esta semana? No. Espera, deixame recordar. No, vamos a ver, ela ten as súas cousas, pero estou seguro que mañán está aí. Sí que me mandou algunha mensaxe, pero bueno, personalmente por aquí non estivo, pero bueno, non pasa nada. Este Alex todos os días, Marco tamén, bueno, eso de menos. Que tipo de partido te esperas? Bueno, partido difícil, moi difícil. Ao final é un partido de que xa non hai volta atrás, o que suceda mañán xa non hai retorno, entonces vai ser un partido exixente, moi exixente, como dixen antes, porque temos diante a un grandísimo rival, un rival que xa falamos de como rematou a temporada e, bueno, a dificultade que será de ocasións. Entonces, bueno, un partido difícil, exixente, pero ves o equipo noso moi ben, sabemos o que nos vamos a enfrentar, a dificultade que vamos a ter e sabemos que o noso equipo vai a dar a mellor versión. Estou convencido, o equipo está mentalizado e que todos os xogadores van a dar a mellor versión. Outro día houve xogadores que non estiveron no seu mellor nivel, o saben, e mañán, pois bueno, é un día para mostrarse e estou convencido de que vai a salir ben. Sí. Hola, mister. Borja, sabendo que nestes partidos os errores se penalizan moitísimo e con xente con tanta experiencia que está cansa de xogar estes playoffs moito máis, como equilibras esa petición de minimizar os erros coa vontade xeral ou as cualidades naturais destes futbolistas de ir cara adiante? Bueno, eso non é fácil. Non é fácil. Aparte que un equipo que cando defende ben é un equipo que transita e a veces cando te queres descubrir moito e tes esas ganas que ti dices de querer ir, como non sexas capaces de controlar as súas voltas, as súas transicións, tes un problema, non? Sei que é certo que a semana pasada fixemos moi ben, menos unha situación que sí que nos fixeron unha contra onde Calderón centrou e rematou Borja Valle, do resto fomos un equipo equilibrado, un equipo solvente e iso é máis difícil de controlar nun equipo xoven. Ao final, o que dixen antes, todos temos primeiras veces para as cousas e cando facemos as cousas por primeira vez, o normal é que nos equivoquemos e a veces, bueno, isto forma parte do noso deporte e a diferencia para que estes xogadores poidan chegar ao fútbol profesional e podan ser xogadores importantes vai estar neso, que se sean capaces de xestionar ese tipo de situacións, que tomen as mellores decisións en cada momento e ao final eso marcará o seu futuro a nivel individual. E afondado nese sentido, imaginando un contexto no que Fortuna xogue moito en campo rival, teña moita posesión, que importancia lle damos ás cousas que non se ven, como por exemplo as vigilancias, e que non te poidan correr? As vigilancias, ao final, facendo un análisis dos goles que se fan nesta categoría, a maioría dos goles suelen ser en transicións e en balón parado. A maioría dos goles, vale? Crear xogo é moi difícil porque cada vez os equipos están mellor estructurados, físicamente cada vez os equipos están mellor, é máis difícil de desbordar. Entonces, o equilibrio e as vixiancias forman parte importante, máis da nosa forma de xogar. Ao final, pues, bueno, sabes que cando perdes o balón tens que estar preparado para que o equipo rival non che faga daño, non sempre doado, porque os rivales lógicamente tamén teñen as virtudes de facer boas transicións a nivel ofensiva, pero bueno, somos conscientes de que unha das bases que temos que ter no día de mañán, o tema das transicións, aparte de un equipo que corre ben, ten xente moi veloz, moi rápida, Borja Valle moi listo, Borja Vázquez un potencial físico tremendo, Keita, pues bueno, non vamos a descubrir e bueno, e os que teñen por detrás, ¿no? Entonces, bueno, sabemos da dificultad e bueno, aí concentración, moita concentración. A última pola miña banda, un concepto que se apuntabas que o balón parado, canto traballaches a nivel defensivo para conter o balón parado deles e canta ventaxa lle dá a un equipo en balón parado ofensivo ter un executor como Hugo? Bueno, vamos a ver, balón parado é un tema que seguramente aquí no Celta ata hai pouco era un aspecto do xogo que nas categorías inferiores non lle dedicábamos moito tempo porque prácticamente non necesitabas, porque prácticamente ata juvenis os partidos os sueles gañar sin necesitar, non, temas de balón parado, pero cada vez estamos dando maior importancia. Dende o ano pasado o clube, pues bueno, contratou unha persona especialista que viña puntualmente por aquí
para darlle a importancia que ten. Este ano trouxemos a un especialista en saques de banda da liga, que estaba na liga inglesa tamén, para darlle importancia. Entonces todos entendemos de que a importancia do balón parado no fútbol a día de hoxe ten moitísima, vale? Entonces, a nivel ofensivo ter un xogador como Hugo, importantísimo, importantísimo. Que pasa? Que a nivel defensivo, pois tamén hai que traballar a nivel defensivo. Que sucede? Todos sabemos de que o noso equipo pois non é un virtuoso equipo a nivel condicional, me refiero en canto a presencia física. Temos centrales como son Anso, como son Meixús, que non chegan prácticamente a un 80. Entonces hai situacións que, por moito que queiras traballar, a veces depende do que tes, da xenética. Temos en diante a un equipo que, como sabistes outro día, calquer saque de banda a pon ali, calquer córner con Andoni, que ten un pé tremendo, o pon ali. Bueno, concentración. O único que lle pedimos aos nosos xogadores é que como mínimo que os que rematen, si rematan porque non son máis altos que nós, que non rematen cómodos, e nos enfrentamos a moitísimos equipos con potencial tremendo. Recordo Mérida, Baracaldo, equipos con potenciales tremendo. Mérida en Barreiro, me acordo que aquello era unha barbaridade, como teníamos que defender aquelo, e sin embargo, pues bueno, fomos sendo solventes, acabamos en positivo a temporada, que foi un dato importante que nos marcamos, creo que acabamos con máis 3 nacións a balón parado. Entonces, bueno, lle demos moita importancia, pero a veces tamén o bo facer dos rivais che pode penalizar. Entonces, xa che digo, lle demos moita importancia este ano, pero ao final, pois bueno, un bo golpeo como ten Hugo, un bo rematador, pois a veces é moi difícil de defender. Listo. Gracias. Peña. Thanks, Freddy.